E tamén se cumpriu os pronósticos, gañou Ourense na casa o Mesón do Vento, a pesar de que o Mesón do Vento pareceu adiantarse no marcador na primeira metade. Con ese gol é moi complicado de xulgar se ese balón de Dani Deza sae polo fondo ou non. Aí o que mellor o ve o asistente, que supoño que sería o que erguería a bandeira. A bandeira. Pois sinalou fora de xogo e na segunda metade chegaría o 1-0 a prol de Ourense con ese testarazo de Xaime Noguerol. Minuto 33 da segunda metade, 2 minutos fatídicos pro Mesón do Vento, porque tan só 2 minutos máis tarde chegaría o 2-0, despois dese bo remate aí de Xaime Noguerol, que estaba completamente só para rematar. Chegaría o gol de Borja Llebra, o lanzamento, despois do lanzamento desa falta, toca na barreira, despista o porteiro. Chegaba así o 2-0 noutro partido que rematou tamén con 2 expulsados, pero desta volta os 2 no mesmo equipo. No Mesón do Vento, un por dobre cartón por esa entrada de Dani Deza. Esta foi a segunda entrada, é fea, desde logo. Estaban algo picados xa desde unha xogada anterior, Dani Deza e Noguerol. Segundo cartón para Dani Deza, e aí tamén Sergio, mira agora, nesa tángana, o colexiado di que houve agresión, e expulsa a Dani Deza e a Sergio do Mesón do Vento. Esa entrada é das piores que vimos esta temporada, Sí, entrada fea. Non foi importante no resultado, o Ourense gañou por 2-0.